proxecto Rumbo é unha iniciativa piloto desenvolta a nivel estatal por 22 entidades de 5 confederacións do terceiro sector entre os anos 2022 e 2024. O seu obxectivo é impulsar o deseño de modelos innovadores de apoio á autonomía persoal, á vida independente e á participación social de persoas con discapacidade mediante un enfoque de dereitos. No marco deste proxecto, dende Dano Cerebral Galicia, puxemos en marcha diversos servizos, recursos e apoios orientados a mellorar a calidade de vida, previr situacións de dependencia e evitar a institucionalización non desexada de persoas con dano cerebral adquirido, poñendo o foco naquelas que non teñen ou non poden acceder a recursos sociosanitarios adaptados ás súas necesidades. Con este fin, actuamos a través de 3 grandes eixos: os servicios sociosanitarios de proximidade, os servicios de apoio comunitario para a participación e promoción da cidadanía activa e a asistencia persoal. A liña de actuación desenvolta a través dos servicios de apoio comunitario para a participación e a promoción da cidadanía activa ten como obxectivo impulsar a plena inclusión social das persoas con discapacidade. Para contribuir a que se garanta este dereito, facilitamos distintos mecanismos, espazos e redes de socialización comunitaria. O Grupo de Detección de Barreiras foi unha actividade que se desenvolveu coa participación de persoas con dano cerebral residentes na área de Ferrolterra. Realizouse de forma complementaria e paralela aos servizos de logopedia e terapia ocupacional que a Federación prestaba a estas persoas no seu propio domicilio. Os principais obxectivos do Grupo de Detección de Barreiras eran, por un lado, formar e reflexionar sobre a accesibilidade tanto física, cognitiva e sensorial e a súa implicación na vida das persoas con dano cerebral. Por outro lado, facilitar a participación na comunidade e a realización de actividades de ocio colectivas. E tamén é moi importante incentivar a vinculación entre as persoas con dano cerebral da comarca. Tuve hace 4 años un ictus, tuve 10 días en el hospital, me cuesta un poco hablar. Pues me gusta ir al cine, me gustan los conciertos, también me gusta la playa. Antes hacía teatro, pero ahora no puedo, me cuesta mucho. Me cuesta mucho sociabilizar. A actividade desenvolveuse a través de diferentes fases. En primeiro lugar, impartiuse unha formación sobre accesibilidade cas persoas participantes e identificáronse os espazos de ocio significativos para elas na contorna comunitaria. Despois, cada mes e medio aproximadamente, o grupo xuntábase e facía percorridos por estes espazos públicos e equipamentos culturais e de ocio para avaliar así a súa accesibilidade. Yo no puedo leer, no puedo escribir. Si hay una exposición que son un texto, yo no puedo leer. Los baños también están mucho mal, las escaleras me cuestan. A través da observación participante, as persoas con dano cerebral, xunto con profesionais da Federación, recollían información e tomaban fotografías para elaborar un informe con recomendacións que contribuía así á eliminación de barreiras e obstáculos detectados. O Grupo de Detección de Barreiras xerou información relevante sobre a accesibilidade en varios espazos de uso comunitario que agardamos que impulse cambios orientados a facelos máis inclusivos. Ademais, ao permitir a convivencia nun ambiente distendido, favoreceu a socialización e a xeración de lazos entre as persoas participantes, que nalgúns casos pasan longos períodos de tempo nas súas casas sen oportunidade de interactuar con outras persoas. De forma paralela ao Grupo de Detección de Barreiras lanzamos unha campaña de sensibilización sobre ocio inclusivo e accesible a través da elaboración de material informativo. O obxectivo da campaña é dobre. Por un lado, queremos concienciar ao persoal do sector público e privado da xestión cultural sobre as principais barreiras que impiden ou condicionan a participación igualitaria no acceso e goce ás programacións culturais e lúdicas, e, por outro lado, ofrecemos recomendacións e asesoramento para facilitar o deseño destas actividades dirixidas a todas as persoas con medidas favorecedoras para a inclusión das que teñen discapacidade. Para difundir a campaña, organizamos un ciclo de sesións informativas ás que asistiron preto de 150 axentes públicos e privados do sector cultural e de ocio. Finalmente, unha das accións máis ambiciosas e innovadoras
foi a creación da Rede de Cidadanía Activa de Persoas con Dano Cerebral, que é un instrumento diseñado para fomentar a autodeterminación individual e colectiva das persoas con esta discapacidade. Cando empezamos a ser usuarios das asociacións, no noso caso na de Santiago de Compostela, víamos que éramos como cada un polo seu lado e había unha necesidade de unificarnos e que facendo todos piña que lograríamos facer e lograr máis cousas que cada un por solitario. Que non sabíamos o que podíamos reclamar, interesounos que entre todas as asociacións xuntarnos para facer máis forza. Esta plataforma ofrece un espazo común para a definición de obxectivos compartidos e a toma de decisións conxuntas, tanto no relativo á participación na comunidade como no referente á incidencia nas políticas públicas e a legislación a través da defensa activa dos seus dereitos. Actualmente a rede está conformada por 19 persoas das asociacións federadas a dano cerebral galego. Me gustaba moito participar na rede para dar visibilidade a este problema que temos as persoas que temos un DCA, sobre todo os que temos o que se chaman as secuelas invisibles, que é como no meu caso. A mí físicamente non se me ve absolutamente nada, pero teño moitos problemas que me ocasionan dificultad para vivir ao día a día. Iso é algo que a xente non aprecia, non ve. E aunque eu o explique, a veces parece que non se me entende, pero bueno. O que máis disfruto, sobre todo, é compartir as mesmas experiencias con respecto ás nosas discapacidades, ou aportar ideas uns aos outros con respecto ao que son, sobre todo, o tema do ocio e de facer actividades. O que máis me está gustando é a xente que estamos, a unión, que todos colaboramos, cada un contamos as nosas cousas, as nosas carencias, as necesidades. E, bueno, pouco a pouco vamos intentando conseguir cousas.